Esta é a historia dun campamento en Area Viveiro. Un campamento cheo de emocións, música, sorrisos, bailes e boas sensacións. Un campamento especial. Esta é a historia de 4 amigos. Acostumaban a verse, pero iba a ser unha ocasión única para vivir xuntos aventuras. Saudábanse como se levaran toda unha vida sen volver a verse. Pero sabían que este campamento iba a ser diferente. Así acababan os días, divertidos, con música, ensaios e actividades. Pero moi pronto chegaba a noite. E ao chegar a noite, non creades que estes 4 amigos paraban o seu día.
porque sempre tiñan tempo para argallar algo. O que non sabían estos 4 amigos é que despois desa noite todo cambiaría. Desaparecería a música das súas vidas. Perderían o oído, a fala, todo aquelo que lles facía facer música. Chegaba un día moi complexo, un campamento sen son. Unha das amigas acababa de ter unha idea única, unha idea que lle faría devolver a música ao campamento, e que sería a de intentar recuperar a 4 grandes artistas mundiais da música. Non era nada máis e nada menos que Celia Cruz, John Lennon, Beethoven e, por último, Freddie Mercury.
Estos 4 personaxes tratarían de traer de novo a alegría. Tratarían de traer a música cos seus compases. Cada un co seu estilo, cada un ca súa música. Pero enseñaránlle a estes nenos como recuperar a súa música. Aquela música que levan dentro. Aquela pola que loitan, practican e polas cales son felices. Por fin, no campamento, volvería a música que os fai ser moito mellores. Os 4 personaxes abandonaron o campamento. Xa cumpliran o seu deber. Xa recuperaran a música, a alegría, esas gañas de xogar. E agora, como non, despois de recuperar todo eso, o que quedaba era facer actividades, unha tras outra. E como non disfrutar dese espazo tan espectacular, que non era outro que a praia. Pois vivían, durante esa semana, a escasos metros dela.
E con todo, o campamento remata. E chega o momento da festa. Todos os nenos ao rematar o campamento, non sei o porqué, pero o último día parece que queren disfrutalo ao máximo e non perden ningún segundo de diversión. Bailan e cantan ata quedarse en folgos e sen voz. O último día din que sempre é especial. Para eles isto era unha semana de vacacións, pois a música, aparte de ser unha pasión, leva moito traballo. Non vos imaginades o traballo que leva organizar un concerto. A montaxe, a preparación, os nervios, as horas de estudo, o cansanzo. Todo iso para facer felices ao público que estará diante vendos. Eles son felices tocando, pero o público
é moito máis feliz cada vez que os ve. E si, amigos, aquí chega o fin. Unha carreira longa para un concerto. Parece todo diversión, pero é un longo traballo. Un longo traballo para chegar a disfrutar en un moi pouco tempo.
Camiñar